ovación dos veciños e veciñas dos Ancares para a estrela do filme de Óliver Laxo que arde, en Navia de Suarna. Para mí é entrañable, porque é auténtica, porque eu fui unha nena que muxía as vacas. Acordeime do cabalo aí entre o lume, pero a Benedicta sufría máis co cabalo. Non perdeu os ollos, perdeu a vida. Eu diría que esta película pode ser parte da etnografía galega. Eu penso que pode ser un documental para o futuro, porque estamos vendo cousas que se están perdendo na montaña luguesa. Bueno, moi boa sensación, pareceme unha experiencia moi bonita, e pareceme que ten que haber moito cine como este. Unha volta a raíces daqueles que tiveron que marchar, pero que fixeron todo posible para regresar. Vivo en Palma de Mallorca, pero intentei vir as vacacións para coincidir para poder ver esta película, porque me emociona muchísimo, porque son as miñas raíces. De primeira hora da tarde, a praza de Navia de Suarna viviu un ambiente festivo, nun día de moitas emocións. Temos que agradecerlle a Óliver Laxe, un dos mellores directores de cine, desde logo, que leve este concello a todas as partes do mundo e que o sinta tanto como o sinte el. O sea, non hai palabras para agradecer isto. Veciños e veciñas dos Ancares compartindo o sentimento de pertenza dun director que presume con orgullo das súas raíces. Teño moito orgullo por esta terra, por este espazo. Eu aprendín case todo aquí. E que non agochaba a súa felicidade ante a posibilidade de poder compartir coa súa xente. Tantos recordos, lembranzas aquí, tantos momentos pasados, e non sei facer a xente feliz, non? E que se sinta, digamos, partícipe, que sinta que é a súa película, non? Pois a verdade é que é un luxo e estamos disfrutando moitísimo. Óliver mira Galicia e o rural con outros ollos, os dun director que buscou dar pasos atrás na procura dunha vida máis sana e libre. E nos prolegómenos da estrela puidemos compartir a súa visión, pero tamén a dun elenco de actores cos sentimentos a flor de pel. Unha dose moi grande de satisfacción o poder colaborar con un pueblo tan maravilloso que para min é Navia de Suarna. Unha xente encantadora, me sentín moi feliz. Benedicta e Amador, dúas persoas do rural como espello de dignidade, nobreza e humildade, e que botaron a mirada atrás para, dende a naturalidade, ser parte do éxito deste proxecto. Si que botei mal do neno, tuven que despertar o neno, fazer recordos, porque hai os animales tens que saber ter mañas, trucos. Eu me remontei, non sei, a vin os meus antepasados, todos, de hai mil anos, a miña Galicia. Un traballo no rural que acadou a excelencia na primeira liña do cine mundial, tras un longo proceso. Pero sobre todo, Óliver, estuvemos 7 meses. Realmente estuvemos 7 meses masticando a película, vendo os enclaves, as posibilidades, porque o guión, a película, víamola, pero era todo moi complexo. Pero como dixo Óliver, un traballo de xente co eco do rural que os fixo sagrados creando un vínculo difícil de esquecer. Lle digo, Óliver, pa todo, en todo, en cuanto o corpo aguante, non? Se tú me dices ben, a canción dice lo dejo todo, non? Reflexións que deron paso a ritmo das gaitas a chegada á praza de Navia de Suarna, na que os protagonistas estiveron acompañados polo presidente da Deputación e outros deputados. Desde a Deputación Provincial, desde as TIC, pois colaboraron moito na realización desta película. Mesmo creo que os actores ensaiaron no que son as TIC, por tanto a Deputación ten moito que ver, e para mí é unha tremenda alegría poder participar agora no estreno desta película aquí en Navia, onde saleu as raíces do director de Óliver, non? Así que felicidades e esperando o mellor dos éxitos. A Deputación e a antiga Fundación TIC apoiaron este proxecto dende os seus inicios. Na rodaxe participaron titulados da escola. Era a primeira vez que pude estar en un rodaje, vivirlo durante un mes, estar con todo o equipo, e nada, e foi unha experiencia, pois a verdade é que é increíble, non? A verdade é que dende o comezo, non, a Fundación TIC estivo moi preto, non? Sempre nos escoitou, sempre nos axudou, os alumnos, a dirección, Margarita, non sei, a verdade é que non poden sair mal os proxectos con esa boa intención que se puxo dende a Diputación tamén. O traballo en equipo como esencia do cinema, nun día no que tamén puxeron o seu grau de area alumnos de primeiro de producción e realización.
Es una gran oportunidad, la verdad, poder participar en algo así ya desde el principio de curso, la segunda semana de clase, y ya tenemos la posibilidad de introducirnos en el mundo audiovisual a través de esta gran película gallega y que ojalá tenga mucho éxito, así que es una maravilla. Es una oportunidad única trabajar para una película así de este calibre y a mí me gustó mucho, la verdad. O que arde xa forma parte do corazón de todos os lucenses. Lume e sacrificio a través dos ollos dun rapaz criado nunha terra que xa ten o seu oco no mundo do séptimo arte.